Para um falante de castelhano, o português é um território próximo e é, por isso, enganador. É também um território que começa a explorar como se já estivesse no coração da floresta, reconhecendo a disposição geral da vegetação, mas encontrando becos sem saída, onde na floresta materna há passagens e vice-versa. Este livro é um excelente mapa para aproveitar as aproximações e conhecer os afastamentos. Já um falante de galego, perante o português, sente aquilo que eu sinto perante o galego, disse o algures já não sei onde. Estou a ver uma fotografia de há muitos anos e já não sei se aquele que ali está é o meu irmão ou sou mesmo eu. Seja quem for o fotografado, estamos em família. Estamos ainda, em muitos casos, na mesma casa. Este livro é uma planta da casa desenhada por quem sabe muito bem orientar aqueles que agora querem passar a viver de vez em quando no quarto de baixo, do Minho. Não é fácil, às vezes, e na família, que há as maiores sangas. Falsos amigos, atitudes difíceis, 1001 formas de pedir café. Já cá a sul, o difícil é mesmo convencer muitos portugueses para se calarem com portunhol. O segredo é dizer, com jeitinho, falem português. Sim, insistam explicitamente para com os interlocutores para conversarem em português. Espantem-nos. Por algum motivo, os portugueses ficam surpreendidos quando encontram alguém que quer aprender a nossa língua. Digam-lhes que estão a aprender português e que a conversa se desate a partir daí. Que tal, moi boas? Este é o prefacio de Marcos Neves, Unha lengua infinita, do libro Estou a aprender portugués, de A Través Editora. Eu son Germán Estévez, estades no Galiportus, nese voso podcast que une Galicia e Portugal voz a voz, e hoxe falamos co autor do libro, un vello coñecido e amigo, que xa participou na apertura do podcast alá polo mes de xuño, o Valentín Faxín, filólogo, profesor de portugués na Galiza, activista na GAL e moi bo escritor. Moi boas, Valentín. Hola, moito bom. Como te defines, Valentín? Non vayas pela humildade. Quen é Valentín Faxín? Valentín Faxín é unha persoa que, polo facto de ter nacido na Galiza, ten unha paixón inmensa pola lingua. Se tivese nacido en Lisboa ou en Madrid, non teria esa paixón. E unha persoa que ve que a xestión que se fai coa lingua galega na Galiza é altamente deficitaria, ineficaz, absurda. E iso xera un entusiasmo que provoca que sexa profesor de portugués, que escriba libros, que sexa activista na GAL. Que dice, Valentín naceu en Vigo e por iso é como é. Imos falar dun libro en concreto que nos gusta moito e que conecta perfectamente o fío do programa, mas xa tes varios previos. Coméntanos un pouquiño o galego imposible, remedios para o galego, Doeñe para o NH, o galego é unha oportunidade, a voz dos mundos, todos en a través editora, verdade? Que significa, Valentín, ter escrito todos eles? Vamos ver, cualquier persoa cando ve algo que pensa que non funciona ben, pues ten un impulso, ¿no?, de tentar mudar, ¿no? Entón, un libro é unha forma posible, ¿no? Entón, eu fago o galego imposible para mostrar que o galego actual, ¿no?, o que se coñece como galego, ¿no?, o que se aprende nas escolas, o que se usa na administración, non é mellor solución, que dice, non é mellor formato para mudar o estado de cousas, que dice, o galego é subsidiario do español e a norma oficial é subsidiaria do español, por tanto, por aí non temos demasiada saída. Entón, eu fago o galego imposible para mostrar que hai outra forma diferente de ver, e sobre todo de ver a lingua galega, que implica non desligala das outras variedades. Iso é suicida. Entón, o galego imposible nace con esa vontade. Olla, eles dicen que así, e eu vou mostrar que hai outra hipótese, ¿no?, que é asado, ¿no? Entón, o galego imposible ten esa función. Non é para o NH, o Estado portugués, a función é diferente. Mostrar ás persoas o grado
o grado de mistura que temos co español, ¿no? E mostrar, digamos, os pontos onde podemos detectar e onde podemos eliminar. Esa é máis de tipo didáctico lingüístico, ¿no? Entón, o primeiro é máis de tipo ideas, ¿no? E o segundo máis de tipo como escrevemos, como falamos, etc. O galego é unha oportunidade, libro de 2019, pode ser? Penso que pouco antes. Pouquinho antes. Pero, tal vez me engane. Sí. Por que é unha oportunidade, Valentín? A ver, ese libro foi feito por min e polo Xosé Ramón Pichel, un amigo que é informático, entón xuntámonos un lingüista e un informático, que é unha persoa que ama as letras, ¿no? E tal vez máis como máis utópico, ¿no? E ele é unha persoa do mundo da empresa, ¿no? Tamén con súas utopías, ¿no? Mas con unha visión diferente. Entón a idea era mostrar, era un libro pensado para persoas, non tanto para persoas activistas, ¿no? Senón para persoas que non acaban de ver a utilidade do galego, ¿no? Hai moitas persoas na Galiza que pensan, o galego realmente, se fica aí e non incomoda, tudo ben. Mas, o galego, para de non incomodar, é unha ferramenta espectacular, que dice, non somos o único país do mundo que se xogásemos dunha forma diferente, non como estamos a xogar agora, teria como linguas oficiais as dúas linguas retiras máis faladas, que o portugués e o español. Mas non xogamos a iso, non? Entón o libro tenta mostrar iso. Se xogásemos a iso, que sucedería? Tú para un país como o Quebec. O Quebec, a lingua nacional é o francés e o inglés. Non está mal. O vamos a apañar, por exemplo, Holanda, non? Bélxica, non? A zona que falan neerlandés e falan francés. Non está mal. Que dice, o tema é xogamos para gañar ou xogamos para perder, non? Entón, realmente, ese libro tenta mostrar que é mellor xogar para gañar. Ora, fai falta que as persoas teñan informacións. Entón, o libro tenta informar as persoas outra forma de ver as cousas, outro prisma. Que falábamos naquela edición, no primeiro episodio do podcast, un pouco da utilidade, e xa vaimos co libro, de estudar portugués. Teño varios coñecidos que xa nos 35, nos 40, resolveron poñerse a estudiar portugués. Pensas que hai unha alza, un repunte do estudo de portugués na Galiza? Vamos ver, o estudo de portugués cada vez vai a máis. A grande questão é cando vai ser o momento, digamos, da erupción definitiva, non? Porque ir avanzando aos poucos non chega, no sentido de que a cada ano que pasa a situación do galego é pior, non? Que se cualquier persoa con mínimo de observación crítica, científica, fría, ve iso, non? Entón, vai lento. A grande pregunta é, por que na Extremadura, que ten 500.000 de habitantes, e onde o portugués existe en sí, só existe en pequenas zonas, non? En pequenas olivensas, non? En sitios super concretos, porque 2/3 das persoas que estudan portugués na España son da Extremadura, que ten 500.000 de habitantes, non? Esa questão. E qual é a diferenza? Digamos, a política, que dizer, os dirigentes da Extremadura decidiron que o portugués fose algo importante, e os dirigentes da Galiza non decidiron iso, nin o portugués, nin o galego, nin nada. Entón, esa grande questão, que dizer, o que diferencia un territorio do outro é ese. Entón, vamos avanzando, sin dúbida. Iso mesmo que chegarme dados no ensino escolar, no? E cada vez vai a máis, no? Hai, parece, máis centros onde estuda portugués, mas mesmo así, na maioría dos centros onde estuda portugués, ni siquiera hai profesores de portugués titulares, no? Dicer, son profesores de galego que por amor a arte realmente, con moito entusiasmo, comeza a dar portugués. Anos luz, no? Do caso do Extremadura, no? Onde case todos os centros tiñen profesores de portugués. Entón, a questão é, avanzamos, mas en cuanto non houver unha erupción que mude todo isto dunha vez, é lento demais. O libro en cuestión chamase Estou a estudar portugués. Para que tipo de alumnos vai dirixido e por que é útil, Valentín? É útil porque, repara, cando unha persoa estuda unha lingua, nós estudamos o portugués a partir do galego. E haberá persoas que falan a partir do español. Non mesmo Galiza, non? Que dizer, pode haber persoas en Vigo que co galego a súa relación sexa coase cero. Entón, que nos fai falta? Nos falta saber que aquilo que resta, non? Que dizer, tú imagina que apañemos unha regua, non? E colocamos, por exemplo, temos o punto 0 e o punto 20 nesa regua. Imagina, se unha persoa sabe, por exemplo, chinés, ¿no? A distancia entre o chinés e o portugués é inmensa, ¿no? Realmente esa persoa nesa regua estaría no punto 0. Unha persoa que estuda inglés xa está un poquinho máis perto, ¿no? O inglés ten moitas palabras latinas, ¿no? Unha persoa que estuda italiano ainda está máis perto. Unha persoa que estuda español ainda está máis perto. E unha persoa que sabe galego ainda está máis perto. E unha persoa con un bon galego está super perto, ¿no? Entón, a questão é, este libro tenta focar aquilo que nos falta para chegar, ¿no? Entón, eu non penso nun chinés, ni nun inglés.
e un catalán, non? Eu penso nunha persoa galega, que pode ser monolingüe en español ou pode ser bilingüe en galego e en español, non? De facto, no libro aparecen como alumnos ficticios, non? Entón, un dos alumnos ficticios é extremeño, que é unha persoa monolingüe en español, outra persoa é de Vigo, entón, é monolingüe en español, mas ten certos conhecimentos de galego, que dice, pues pode saber o que é unha xanela, ou pode saber o que é unha bochecha, ou non, mas tal vez o saiba, e hai unha persoa galego falante, non? Entón, realmente, eu penso en todo ese tipo de públicos, non? Español, as persoas con español hai algo de galego e as persoas estadas no galego. Entón o libro está pensado para ese tipo de xente, para as persoas que queren chegar ao portugués e xa están super perto. Mas fai falta saber aquilo que nos falta. Non ten sentido por estudar cousas que xa sabemos, non? E entra positivo e activo, eso non ten piada, non? Temos que saber o que é diferente. O libro ten apartados moi interesantes, comeza falando da preparación da viaxe, onde imos, portugués ou lisboeta, portugués ou paulistano. Por que estas diferenzas? Claro, a questón é onde queremos chegar, non? Entón, claro, normalmente cando estudamos portugués, estamos a estudar a lingua dos portugueses, sí e non. Realmente estamos a estudar un padrón. Da mesma forma que unha persoa estuda español, eso son historias clásicas, non? Unha persoa está estudando español, unha persoa alemá está estudando español, e chega a Andalucía, comeza a pasar por Andalucía e non consegue comunicarse, non? E fica un pouco fangada, non? Fica un pouco chateada. Opa, pues, eu estudiei español. Claro, tú estudaste español de Madrid, entón non dá para todo, non? Entón, no fondo é un aviso, non? De que estamos a estudar un padrón concreto, non? Que dicer, estamos, por exemplo, na escola de idiomas, a priori, ensinamos que a palabra leite, tal como a pronunciei como galego, é pronunciada light, mas bon, é unha pronuncia lisboeta, ¿no? Que dice, no norte de Portugal dicen leite, que dice, no sur de Portugal dicen leite, no Brasil dicen leiche. Entón é importante que as persoas saiban que non está a estudar unha lingua realmente, non está a estudar un modelo de lingua. É curioso, bueno, poderíache contar moitas anécdotas particulares, como a todo o mundo. Estive no Porto hai uns anos facendo un pequeno estaxo, unha pequena actividade formativa, lembrome de que me corrixían as compañeiras no Porto, lembreime moito de ti e dos meus profesores de portugués, corrixíanme esas R's que non eran sonoras, non eran propias do Porto. Intentas sempre tirar dese padrón. Llevas pedían que pronunciases cajo, era iso? Non, ao revés. Eu tentaba sempre acomodarme a ese padrón lisboeta que eu aprendera. Maravilloso. E no norte din, non te lisboetices tanto. Maravilloso. Eso non é moi habitual, mas alegro moito que exista. É curioso. Non é habitual no sentido de que qual será a lingua das crianzas do Porto de aquí a 20 anos? Non sei, tamén non sei moi diferente, non sei, estou a especular, non? Este tamén un tema que Marco Neves, autor do prólogo, tamén un tema que lle interesa, non? Sí. Non sei, non? Mas os estados tenden a homogeneizar, non? Que dice, qual será a lingua dun rapaz de Sevilla de aquí a 20 anos? Non sei, non sabemos, é un misterio. A fonética ven sendo o segundo punto do libro. Crees que a principal traba que teñen os galegos, que é o máis difícil para chegar a esa fonética do portugués? Pero como nos estudamos inglés, estudié inglés há un par de anos, inglés realmente sí que é difícil, en termos fonéticos, ¿no? Que dice, son fonemas vocálicos fora de memoria, mas penso que eran 12, e eses 12 ben colocados e tiñamos 4 ou 5 ou 6, o resto non os tiñamos, había que facer coa boca algo especial, ¿no? Entón, realmente non é difícil, que dicer, a fonética de Portugal, a fonética de Lisboa, non é difícil, realmente nas vogais son prácticamente as mesmas, temos ese mudo, ¿no? Leite, teñen vogais abertas, fechadas, como temos nós, que dice, nas consoantes teñen as vogais nasais, mas se sabes unha, sabes todas, no? Alemón, quente, fin, é sempre o mesmo, que dice que o ar saia polo nariz. Consoantes, temos ese sonoro, coisa, ¿no? Mas ese fonema que existe en inglés, en francés, a questão non está aí. Eu penso que o grande desafío é que o portugués realmente non é unha lingua estranxeira. E isto que quer dicer? Que dicer que unha persoa apaña un texto en portugués, apaña o Saramago, apaña qualquer autor, tanto dá. E comeza a ler, mesmo, podo apañar aquí un libro, teño que diante, por exemplo, un libro de Isaac Asimov en portugués. Entón, eu apaño o libro e leo. O texto está en portugués. Eu vou ler como podo ler sendo galego. O conceito extraordinario e grandioso que está na base da obra de Asimov foi o que originalmente me atraiu para a ficción científica. Podo ler así? Ou tamén podo ler. O conceito extraordinario e grandioso que está na base da obra de Asimov foi o que originalmente me atraiu para a ficção científica.
Podes ler de mil formas. Entón, qual é a questão? Claro que as persoas custalles a veces ler os textos con unha fonética diferente da que eles teñen, porque senten como unha impostura. Entón, ao final, que dice, case como unha questão quase como de vergoña, ¿no? Claro, en inglés as persoas tentan falar inglesa, porque, o sea, coa fonética, pues, non fica absurdo. Mas, no noso caso, non fica absurdo, fica como falamos habitualmente. Entón, penso que o desafío máis psicolóxico que técnico, que dice, non é unha questão de que sexa moi distante. No inglés, hai linguas con 90 fonemas ou 70, que hai linguas super complicadas. O portugués de Portugal non é difícil nesse sentido. A dificultade é esquecer que temos que tentar falar con un sotaque diferente. Esa questão, colega, esa questão. Claro, que importante, ata que punto é importante o sotaque? Dicía outro compañeiro teu ben querido Corredoira, hai veganos, dicía, faça un teatro, é dicir, ata que punto ese sotaque, esa entonación fai que te diferences? Todo depende do contexto, non? Nós estamos nunha rúa, aproximámonos dunha persoa e comentamos. Disculpe, quería chegar á rúa non? Se falamos así, a conversa vai ser en portugués. Achegámonos e mudamos o sotaque, non? Mudamos de rúa e facemos a mesma pregunta. Disculpe, onde fica a rúa, a rúa Río de Xaneiro? E aí poden suceder dúas cousas, non? A persoa que se manteña no portugués ou que a persoa comeza a falar en portuñol. Todos conhecemos ese tipo de esquemas, non? Entón, claro, todo depende do contexto, non? Que dice, estamos con un amigo portugués, estou con Marco Neves, e non que ele fala portugués, é porque é ridículo, non ten sentido, que dice, somos amigos, ele fala con su sotaque e eu co meu. Todo depende para que queramos o sotaque. Traballemos en Portugal nun call center, fai falta. Que dice, aí fai falta a fonética. Todo depende para que. Todo depende do contexto social, do contexto... Sí, todo depende onde estivermos e con quen estivermos a falar. A chave está aí. En función disso, escollemos unha cousa ou outra. E en función disso, a fonética é importante ou non é? Avanzamos cara a ortografía, Valentín. Onde erramos os galegos? En que punto está o acordo ortográfico tamén, para non iniciados, o acordo ortográfico que simplificou un pouco a variante do portugués cara a conversión do portugués do Brasil? Sí, vamos a ver, o acordo ortográfico, a mudanza que provocou así máis resistencias en Portugal foi o facto de eliminar os grupos cultos tipo CT, cedillado, unha palabra como eléctrico, antes escribíase con CT, embora ese C non fose pronunciado, e agora non se escreve, non? Entón iso foi o que provocou máis recusas, non? De certo modo porque as mudanzas ortográficas son complicadas sempre, que dicer, sempre hai resistencias para iso, sempre. É un tema que me interesa, eu leo un bocado sobre iso e non hai nenhuma que digas tú, opa, todo o mundo está a favor. E neste caso realmente, para min como galego é difícil ser contra, no sentido de que son letras que non se pronuncian. Por exemplo, no Brasil, isto falo no libro, é curioso, non? Mas no Brasil, no século pasado, tamén fixeron reformas, non? E ali, por exemplo, escribían a palabra sábado con dos Bs, non? Sábado, con dos Bs. Claro, visto agora é absurdo, non? Mas, sí, a etimoloxía, o sabat e todo isto. Al final, triunfou a simplificación, mas é difícil. Que en todas as linguas, qualquer reforma ortográfica é ben difícil. Mesmo do español, que ya vamos a falar un pouco das dificultades dos galegos. No século XVIII, no castellano, eliminaron o C cedillado. Naquela altura sabía moitas dúbidas, non? Entón o persoal estaba hesitándose. Entón, eliminaron o C cedillado e eliminaron o S duplo. Quais son as dificultades dos alumnos de portugués? En grande medida son esas, que dicen, a nosa ortografía en que fomos educados a española, aquí usa o galego oficial, infelizmente, a española, e entón a dificultade está aí, que dice, non sabemos como colocar un Z, un C cedillado, e non sabemos a priori onde colocar un S duplo. E entón a maioría dos erros son dese tipo. Depois temos o tema da acentuación. Claro, e aquí tamén, infelizmente, o galego non axuda moito, porque, repara, nós temos varias vogais, non? Abertas e fechadas. Entón, a priori, o sistema de acentuación tiña que marcar iso. Que dice, o sistema de acentuación de portugués marca iso. Tu ves unha palabra como portugués, con circunflexo, e sabes que é fechada. E lees unha palabra como médico e sabes que é aberta, ou fonética e sabes que é aberta. Entón, infelizmente, o galego oficial non marca iso, e iso non axuda. Entón, ese tamén é outra das áreas onde as persoas poden ter dúbidas. Ora, a ortografía, cun mínimo de
de constancia, sabendo as regras mínimas, por exemplo, unha regra tan simples como esta: as palabras comezadas por A, seguidas de S, son todas con duplo S. A única excepción é Asia, Asia, Asa e Asilo. Todo o resto son con ese duplo. Ou, por exemplo, se unha pasada sobre inglés ou francés, moitas veces o S e ese duplo coinciden. Como son palabras latinas, que sei eu, expresión, congreso, ¿no? Todo iso é con ese duplo en francés, en inglés, en catalán. E entón a ortografía a priori non me parece o máis complicado. Unha persoa en C2 poucos erros ten. O sea, C2 o nivel máis alto de escola de idiomas, unha persoa con C2 xa non costuma ter erros de ortografía. En canto a gramática, Valentín, levamos toda a vida escoitando, bueno, os que xa temos algúns anos, toda a vida nos meteron a gramática polos ollos. Cando estás a estudar portugués, até que punto tamén é importante ter en conta verbos, posesivos, artigos, normas, regras? Pois, a ver, as regras básicas entre o portugués e o galego, mesmo o español, son super parecidas, que dice, unha ortografía diferente é a do chinés ou do vasco. Esas son ortografías para ficar pasmado, ¿no? Que dice, o linguas con casos e cousas así. Que dice, a ortografía realmente, a gramática que temos que aprender é bastante accesible. Ora ben, o que sí é certo é que nunha primeira fase os alumnos aprendemos, ¿no? Todos aprendemos questões máis xerais, ¿no? O tipo, que sería quando usamos o futuro do consuntivo, ¿no? Se tiveres tempo, se puderes, se achares, quando usamos un infinivo inflexionado, era bon faceres isto, é preciso pensarmos naquilo. Entón vamos aprendendo, digamos, o máis vasto, o máis estructural. E qual é o difícil, o que escapa? É conxuntural. Por exemplo, en portugués é votar en español é votar por. En portugués é ser responsable por, e en español é ser responsable de. Que dicer, este tipo de cousiñas pequeninas son as que escapan. E non faz mal, que dicer, eu sempre lles digo a brincar, ¿no? Cando vos estivedes morrendo, ¿no? Estivedes aí, non sei, máis clásica, ¿no? Unha persoa morrendo con un padre ao lado, que iso xa non existe, ¿no? Mas cando estivedes morrendo, e de saber que o vosso portugués vai ser pior que o vosso español. Iso é inevitable. O sea, temos que aceitar que o portugués, o sea, ter un dominio 100% do portugués é imposible, porque vivemos na Galiza, por tanto vivemos na España, o noso input, o sea, todo o que recebemos, a todo non, depende das persoas, non? Mas recebemos moito input en español, a nosa lingua inicial foi o español, entón o español é perfeito, somos unhas máquinas do español, e non é tan simple ser unhas máquinas do portugués, porque precisaría un entusiasmo inmenso, que eu teño, e mesmo así o meu español é mellor que o meu portugués. É mellor o teu español que o teu portugués logo de toda a vida co portugués agora. Claro, porque tú repara, eu podo ter buracos, eu era gustarado no portugués, no galego portugués, moito tempo, ¿no? E a veces teño buracos, ¿no? A veces estou nas aulas e aí coloco unha expresión e as persoas non saben como é español, e eu tampouco sei, que dice, porque non a teño, xa, que dice, porque teño buracos, ¿no? Ora ben, eu teño máis buracos en portugués, ¿no? A veces hai cousas tamén nas aulas e iso como se dice en portugués, e teño que pararme a pensar moito, a veces non me sai, que dice, a tos 20 anos, cando a lingua que tes é prácticamente a mesma que o español, iso é un manancial de información lexical, gramatical, fonética, ortográfica, é brutal. E entón iso, despois xa, que dicer, todo o que podes aprender até máis lento, non? As crianzas aprenden máis rápido, non? As linguas do que as persoas adultas, non? E entón iso, que dicer, temos que aceitar iso con todo, non? Con toda a humildade, non? Que dicer, por moita paixón que teníamos por o tema do galego e do portugués, o certo é que o noso español é mellor. E iso é difícil que mude, porque socialmente, que dicer, eu mesmo, no, que vivo instalado no portugués, claro, a veces falo con mi irmá, que fala español, ou pásame un podcast que está en español, que pode ouvir ou non, porque o español sempre está aí. E sobre todo o español que xa mamamos, iso é, claro, son cuantidades inxentes de información que non vas a conseguir compensar na vida adulta. Mas que iso non ten ninguna importancia. Que eu sempre digo a estos alumnos, ¿no? Que a veces, isto é erro, calma, non faz mal. O tema é ter un bon, o tema é ter un bon registro de portugués, non? Mas ser perfeitos, eu penso que non é o objetivo. Bueno, eu conseguín estar dunha vez con os compañeiros nunha feira de cabeceiras de basto, penso que tardaron 10-15 minutiños en facerme a pregunta. Foi un orgullo para min. Non, que non saíra a palabra o señor é español, pero en fin, estou falando demasiado de min e o que quero falar do teu libro, Valentín. Que pasa co infinitivo conxugado? Dámolo por morto? Comerdes? Facermos?
No, eso sería absurdo. Dice, o efectivo fusionado de unha forma maravillosa. A ver, o que pena, pasa que, claro, eu tampouco quero estar todo o tempo disparando contra os que fan o galego oficial, non? Mas realmente, cando unha lingua está nunha situación fraca, as persoas que defenden esa lingua, o que fan habitualmente é mostrar aquilo que é máis diferente, que dice, sempre hai unha tendencia a mostrar aquilo que é máis interesante. E o infinitivo flexionado é brutal, que dice, en toda Europa só húngaro ten infinitivo flexionado. Todo o resto das linguas non flexionan os verbos, que dice, eso é moi difícil de encontrar. E algo que existe na Galiza, que as persoas idosas ainda conservan, que as persoas máis novas tentamos usar, e cando comezas a usarlos aí espontaneamente, que dice, a mí actualmente, a mí e a miña filla, que dice, moitas persoas que me rodean, sei, dice, super simple, no? O facto de estares aquí, a ideia de vida é magnífica, sai, que dice, porque non é, o sea, podes aprender as regras, non? Pero chega un momento en que realmente usamos, repara, unha cousa importantísima para as persoas que estudan linguas. A veces hai persoas que dicen, o meu inglés non avanza moito, non? Entón pregunto, e tú como da semana que faz con inglés? Non fago nada. Bom, pois se non faz nada, non faz nada, non? Co portugués é o mesmo, e con o infinitiu flexionado é o mesmo, que dizer, tú escuitas cualquier podcast en portugués, un filme, o que for, e está por toda parte. E como está por toda parte, entra. Iso chamase input lingüístico, non? É aquilo que recebes. E se recebes moito input lingüístico, provocas output, que é o que sai pola boca. Son termos técnicos que se usan para isto, ok? Entrar, sair. Mas ten que entrar. Entón, infelizmente, nas rúas galegas, o infinitivo flexionado non se escuta moito. Ora, se vas a material audiovisual, en portugués, Portugal, Brasil, tes por toda parte. E entón, esa forma de recuperalo. Nas escolas traballas isto, de secundaria, polo que eu sei non moito. Mas, por exemplo, o futuro consultivo traballas a cero. Iso sí que se deu por perdido. Se fixeres, se puderes, cando puderes, en cuanto estiveres, e pena, porque tamén un tempo verbal espectacular. Vamos a cas palabras, Valentín. Comentas, falas no teu libro Boas Noticias, na páxina 218, e Mesozoico Galego, 224. Faime moita gracia, é moi engrazado isto do Mesozoico Galego. A que te refires, lembraste? Unha vez cando o libro saíra, non? Entón un amigo, o Xío, o profesor de portugués, fixo unha entrevista así, online tamén, e preguntóme cosas do libro e eu non me lembraba, porque a veces as metáforas son demasiado metafóricas, pero básicamente co léxico a questón é a seguinte: non sabemos moitísimo. A veces as persoas pensan, faltan moitas palabras. Claro que te faltan, claro, mas tenta falar grego, ou tenta falar turco. Tes un monte de palabras. O tema é, das palabras que tes, quais dan xeito e quais non. E cosa sempre a questón é, das palabras que usamos, quais son galegamente xenuínas ou portuguesamente xenuínas e quantas son en español. E o problema do español é que tan parecido ao portugués que iso non é fácil de saber, non? Unha palabra como juerga, cualquier persoa, eso non debe ser, non? De facto, juerga ten o mesmo origen que huelga en español. Mas aí as persoas desconfían, non? O que si, tiquismiquis, non? Aí as persoas desconfían. Mas non é tan fácil desconfiar de outras moitas palabras. Que dice, por que vas desconfiar de asignar? En español. Asignar, oye, parece latín. O por que vas desconfiar de ubicar? Mas non dá. Entón, o grande desafío é, de todo aquilo que uso habitualmente, cuánto vale e cuánto non vale. E iso aprendese en anos de lingua, tamén se aprende por input, non? Mas tamén é certo que hai cousas que fai falta aulas, que dice, simplemente como ouvir portugués non chega, tu podes ouvir moito portugués e continuar pensando que asignar e ubicar en portugués simplemente non o viste, foi por puro acaso. Entón aí as aulas axudan inmenso. Entón sempre recomendo ás persoas, olha, un ano de formación non está mal, aprendes inmenso, e se o profesor for bon, se a profesora for boa, vas repetir. Mas bon, en resumo, no léxico é saber daquilo que uso, que é o que presta e que é o que non presta. Ese é o grande desafío. Podo chegar, Valentín, a un nivel, digamos, avanzado, real, un C1, un C2, sen, evidentemente, se estás comentando, sin ter moitas horas detrás de traballo en aulas e fora das aulas, sin ter moito input en portugués, e tamén sen repararmos en expresións idiomáticas, en proverbios, en conectores, nos famosos conectores, ata que punto son importantes estas cuestións? A ver, cando unha persoa ten un nivel alto, todo iso sai, claro. Que dizer, este año unha persoa teña un C1, un C2, tú pensas unha persoa que fala español, unha persoa que fala español, que foi educada en español, pode ter un C1, un C2, non todas, non? Mas moitas teñen, pois teñen sus lecturas, teñen curiosidade, teñen fraseoloxía, teñen conectores, iso todo sai. Entón, iso espérase.
Como se consegue chegar a iso? Sen facer nada? Penso que é imposible. Fai falta ir a aulas? Non fai falta. Mas sen ningún input é absurdo, que dice, e para, todos nós, uns máis, outros menos, temos tempo de lacer, ok? Uns máis e outros menos. O tempo de lacer pode usarlo de mil formas diferentes, máis productivas, menos productivas. Bon, cada un ten o seu xeito, non? Mas se vas ver un filme, por que ver un español? O teu español non vai mellorar. É espectacular. Es decir, o español de todas as persoas que están ouvindo este podcast, bueno, todas as persoas que foren galegas ou foren españolas, dice, é espectacular, está no topo. Ora, se escutas en portugués de Brasil, por exemplo, ou se quixeres, na versión original, un filme de Kurosawa en xaponés que ensinado en portugués, aí vas gañar algo, que dice, vas disfrutar do filme na mesma, ok? Vas disfrutar da mesma e vas a aprender cousas. Entón, o meu consello é sempre o mesmo. Aquilo que faz por lacer, non faz tanto en español, que o teu español non vai mellorar, fai na lingua que estiveres a estudar. E se fores galego falante, fai en portugués. Porque en galego de Galiza non vai dar, mas en portugués tes de tudo. Outro día, nun dos episodios tamén do programa, que a querida Noe bueno, un pouco a Arcada Noe, ideóloga e profesora tamén de portugués, falaba, corrixiu, matizou un pouquiño as palabras de Celina da Piedade cando dixo aquilo de espantoso. Os falsos amigos, Valentín, pedíache algún exemplo concreto, gústame moito este apartado, super divertido. Falsos amigos entre galego e portugués ou entre castellano e portugués? A ver, vamos a ver, claro, a grande cuestión é o que é un falso amigo. Tú, por exemplo, tú reparas que estás a estudar, que sei eu, estás a estudar hindi, estás a estudar unha lingua asiática, cualquier, non? E sai a palabra bon. E fácil que saia, é unha palabra monosilábica e é fácil que saia. Ninguna persoa pensa que bon nesa lingua, en malayo, sexa o noso bon. Iso non é un falso amigo. Que dice, un falso amigo que é cando en linguas próximas confiamos que a similitude formal nos leve ao mesmo tipo de significado. Quer dizer, cando unha persoa estuda inglés e aparece a palabra library, pensa, debe ser librería, non? Mas non é librería, é biblioteca. Iso é un falso amigo. Falso amigo é palabras en linguas máis ou menos próximas, o inglés ten moito léxico latino, e nos caímos na armadilla, non? Opa, debe ser o mesmo e ao final non era. Iso é un falso amigo. Entón, agora vamos a facer un pequeno xogo. Creo que me digas falsos amigos entre o galego oficial e o español. Repara, por exemplo, que eu teño en casa un libro editado no Brasil de falsos amigos entre español e portugués, e parecen 1000. Por qué? Porque as linguas son tan máis próximas e máis fácil que as palabras similares, ok? Cando máis distantes é máis difícil. Entón, eu agora vou te facer unha pregunta moi simples, que me vas a dar un monte de exemplos. Quero que me digas falsos amigos entre o galego oficial, o galego popular, o galego da Galiza e o español. Comeza, tens un minuto. tipo, por exemplo, año, ok? Año, polvo, ese tipo de falsos amigos. Sí. Exacto. Tens un minuto. Año, polvo, podíamos decir tamén, hai unha que me gusta moito que é repugnante contra repugnante, non sei, prestar, aínda que hai zonas de falantes de español no que prestar como gustar tamén se usa. Claro, agora collícheme, pero sí que hai unha chea deles, de palabras comuns. Non hai. E sabes por que non hai? Porque as que había desapareceron. Por qué? Porque cando ao longo da historia do galego, desde finais da media ata agora, cando conversa unha persoa que fala galego, unha persoa que fala español, hai un tipo de conflito de comunicación que encede 100% das veces é a persoa que fala galego. Dice, eu non sou capaz de imaginar un padre, un sacerdote falando con un fregués que non entende o seu fregués falando galego e que lle diga, ai, que interesante, gostaria que me explicase que dicir esa palabra. Iso non funciona así. Claro. É poder contra non poder. Entón, as persoas ceden. E por iso as persoas hoxe en día, por exemplo, a palabra polvo, hoxe en día úsase moi pouco. Por qué? Porque polvo en español é algo diferente. Tengo que dizer o sexo, non? Entón, claro, as persoas están en un bar, quería unha de polvo, jaja, yo tamén, non? A piada clásica, non? Dice, as persoas, todo aquilo que provoca o conflito de comunicación é sempre a persoa galego falante que encede. Isto é o que dicer, que tamén é difícil, o persoa que te podía facer, dime palabras galegas que sexan moi diferentes das españolas, tipo bochecha, non? Bochecha en galego e mejilla en español.
e tampouco hai tantas. Es que dice, haberá moitas, mas non nos saen. En xeral, un galego falante normal tense que parar a pensar. Por qué? Porque cedemos. Que dicer, non pedimos pescada, pedimos merluza. Por qué? Porque tamén non entenden pescada. Entón vamos cedendo. Entón, o noso galego, se comparamos o galego actual, espontáneo, e non falo de persoas que xa tiñen montado e ten un bon galego, non? O galego se empeza moito, espontáneo. Actual, con hai 200 anos, piorou. Piorou inmenso. Piorou. Mas non piorou porque as persoas están así basado, piorou porque é unha lingua socialmente forte e outra non é. Entón, con falsos amigos acontece o mesmo, que dice, desaparece. Pero para, por exemplo, un caso clásico, escoller e elexer, non? En español esa posición xa quase non existe. É quase elegir para todo, ok? Mas repara, en portugués, en inglés, en francés, e creo que en italiano, probablemente tamén, elexer úsase para unha cuestión electoral e escoller para todo o resto. Tu escolles zapatos, non elexes zapatos. Ora ben, na Galiza que está a suceder? Oye, hai 100 anos probablemente escoller sería a forma habitual. Hoxe en día está sendo elexir. Por qué? Porque en español só hai elexir. Pero, por exemplo, na campaña do Gadis, non? Gadis, porque sabes, elixir. Mas non escoller, que é a forma habitual. Que acontece en español? En español non existe escolla. Entón, ao final, esa forma ficou fraca perante elección e elegir. Entón, onde quero chegar? Todos os vosos amigos que pude saber, todo iso vai ficando devastado, ¿no? En certo modo, ¿no? Porque a lingua xamónica é o español. Entón, a ver, habías, mas cada vez a menos. Entón, iso, temos año, temos polvo, poucos máis, así populares, poucos máis. E cabase típica co constructo español de fondo, algún que queiras comentar, do tipo que dicíamos hai nada, do exemplo de Noé, de espantoso? No, que para, falsos amigos, que es... Hai mil, máis ou menos. Sí. Claro, ora ben, máis que colocar exemplos, o que gostaría que a xente se dese conta de que moitos deles, se nos paramos a pensar, conseguimos recuperar a forma original. Un exemplo, non? Pelo e cabelo. Se eu preguntas agora as persoas que están ouvindo, oye, qual das dúas terá a ver co que temos na cabeza e qual das dúas terá que ver co que temos no resto do corpo? E as persoas que sen pasar moito saben que pelo do corpo, pelo piloso e cabelo capilar é da cabeza. Entón, iso, eu iría un pouco máis por aí, non? Por exemplo, seguir continuar, non? Seguir e seguir alguén, ou seguir unha idea, e continuar e proseguir. Continúe por ali, non é siga, continúe por ali, ok? Vou continuar a falar, non é seguir a falar, vou continuar a falar. Entón, hai moitos falsos amigos que se con un pouco de esforzo, por exemplo, contestar e responder, é un clásico, non? Que dice... contestar ten un sentido de un pouco de violencia, non? De replicar, non? Non me contestes, non? E responder é neutro. Que acontece? Que en español contestar ocupou o sitio de responder. De facto, en español se dice contestador automático, algo que en Portugal sería impensable, non? Sería un aparello que estaría protestando, non? Tu chamas, non es tú. Non teria sentido, non? Entón, hai moitos falsos amigos que se paramos un poquinho a pensar na orixe, vemos que son facilmente recuperables, que dicen, podemos recuperar o uso previo. Isto do tema do portugués non entendo se non está ligado ao galego, que para mí o portugués non é unha lingua estranxeira, non son profesor de habanés nin de ruso, son profesor da lingua de Galiza. Sei que o teu tempo é limitado, Valentín, vamos ir aguantar. Vamos ir concluindo, está sendo interesantísimo como sempre falar contigo. Dinos, para quen está a estudar portugués, para eses alumnos curiosos e interesados por mellorar o seu galego, por aproximarse ao sur do Miño, dinos eses consellos, esas dicas importantes, eses desexos que tú lle das dende a túa visión. Vamos ver, eu vou pensar nunha persoa que é galego-falante e que, felizmente, a maioría dos galego-falantes non ligan moito para iso, non? Se ligasen, quizá a sociedade era un pouco diferente, non? Mas non ligan moito, non? E tampouco hai ningún tipo de... que dizer, somos como somos porque vivemos onde vivemos, non? Mas eu vou pensar naquelas persoas que son galego-falantes que lle dan certa importancia ao facto de falar en galego. Entón, vale todo? Eu creo que non. Queres realmente, que se practica algo importante, tens que pensar no seguinte. A sociedade galega é capaz de criar unha serie de produtos en galego bastante pequena, non? Somos 3 millóns, bueno, nin chegamos, 3 millóns
de persoas, unha parte significativa da sociedade galega ni sequer fala galego, entón, cando os galegofalantes seremos, vamos colocar metade, ok? Entón, somos unha comunidade pequena, somos capaces de producir aquilo que propio unha comunidade pequena, non? Falo de filmes, non? Están sendo ahora filmes espectaculares, non? Filmes, música, narrativa, ensaios, o que for. Mas todo iso xunto é unha parte mínima do que as persoas precisamos para viver en galego, mínima. Que dicer, penso, por exemplo, nunha persoa que mora na Eslovenia, non? Os eslovenos son 2,5 millones, son quase como os galegos, e eles non conseguen producir tudo o que precisa a sociedade eslovena. Como preenchen aquilo que non conseguen? Un sinal alemán, outros son máis vellos, tal vez o ruso, non o sei, outros inglés, probablemente, que dicer, eles preenchen desa forma. O serbo croata, non o sei, ok? Mas eles teñen que preencher. E nós tamén preenchemos, e somos educados para preencher o español. Iso, somos educados para iso, desde a máis tenra infancia. Que dicer, a inmensa maioría dos pais galegofalantes, os deseños animados que colocan os seus fillos, se tienen que apañar un telemóvel ou un computador, son en español. É algo que está metido no noso cerebro, que dicer, somos educados para iso. Por defecto, non? Sí, por defecto, sí, que é algo mecánico. Ok? Espirras e tapas o nariz, é o mesmo, que é algo mecánico, ok? Ora, mira, outro falso amigo, perdoa, Valentín, non? Espirrar contra o esbirro, que non ten nada que ver, Fala. Entón, esa non é a única forma de viver a lingua galega. Que dice, tú non tens por que preencher co español, que é a mesma lingua que está a sustituir a nosa. É a mesma. Non tens que preencher co español. De facto, iso suicida, que dice, o teu galego debe estar máis españolizado. Eu coloco un exemplo que coloco sempre, a miña propia compañera, sempre a cito. A miña filla ten 11 anos. E era todo o que ve en audiovisual portugués do Brasil ou portugués de Portugal. Mas sobre todo portugués do Brasil. Todo o que lee en texto é portugués de Portugal. Ok? Entón, a veces estamos xuntos vendo un filme, estamos vendo, que sei eu, Mary Poppins, por exemplo, non? Entón, están falando, e a miña compañera a veces pregunta, que dixo? Vos entendedes? E nós entendemos. Por qué? Porque somos mellores que a miña compañera en linguas. En absoluto. Eu non son bon niso. E a miña filla, somos normais. Que acontece? Input. Nos preenchemos o que nos falta co portugués. Entón estamos hiperhabituados a ouvir iso, que pescamos prácticamente tudo. Entón, onde quero chegar? Se queres viver en galego, con bon galego, non tens outro remedio, felizmente, que aportades para o portugués. É o camiño perfeito. E digo felizmente porque moitas linguas non teñen iso. Que dizer, unha persoa que fale bretón non ten onde enganchar. Unha persoa que fale vasco non ten onde enganchar. Tiene que preencher necesariamente co español ou co inglés. Mas nós temos variedades na nosa propia lingua. Iso é espectacular. E além diso, é divertido. Que dizer, sempre tens que aprender cousas. Dice, eu estuve a noite leo na cama cando podo ler. Teño dado sempre un dicionario, porque, hostia, que interesante, que dicer, é fascinante. Se lees en español, non te piada, sabes todo. Mas cando lees en portugués, descobres cousas, ligas palabras, e é fascinante, é unha aventura. Vai haber segunda parte do libro, Valentín? Non sei, claro. É un finito. Eso sí que a veces parece que non, pero é un finito. Mas, bon, eu ahora mesmo estou traballando con Josef, profesor de portugués en Lugo. Estamos facendo algo parecido a Doña para un H, mas un pensado para un nivel máis básico e outro para un nivel máis intermedio. Que se queremos crear un par de libros, non? Onde apareza ben claro, non? Aquilo que temos realmente que conseguir abordar no inicio da aprendizaxe e na parte intermedia, non? Entón, agora estou a traballar niso, estou a estar moito, iso, que dicer, pessoal, o portugués para persoas galegas é unha aventura, é un terreno fascinante, non? Porque, dicer, unha aventura entre aspas, non? Porque unha aventura é Livingstone, non? Metes aí na África, non? E non sabes se vivo ou non, de feito pensaba que morreran, despois non morrera, e moitos morreron, non? Mas non vamos morrer, vamos descubrir un monte de aspectos interesantes, xeografías, faunas, floras, que dicer, ser galego é espectacular. Estás presentando o libro, Valentín, de alguma maneira, é do ano pasado, non? Sí, do ano pasado. Tiveches algún acto ou simplemente algunha charla? Sí, eu sempre fago. Eu gosto moito de, que teño estado en varias escolas, estive en Ponferrada, vou estar en Madrid, no mes de xaneiro. Eu gosto de falar coa xente, gosto de mostrarlles o percurso, parece super divertido, non? E gosto de saber como fan eles o percurso, non? Porque cada persoa ten estilos diferentes, ten dificultades diferentes, que é hiper divertido falar con persoas que estudan portugués. Son ouvinte do Galiportus, como fago para comprar o libro, Valentín?
No, o libro está en cualquier librería, que é super simple. En cualquier librería galega ou portuguesa podes encontrar o libro. É simplísimo. Moi ben, pois estou a estudar portugués, quedadevos ca referencia, seguro que vos vai encantar. É un auténtico librazo. Valentín, non sei se tes algo máis. É un placer, como sempre, falar contigo. Igualmente. Agradecemosche moitísimo o teu tempo, que sabemos que és polifacético e tes moitísimos proxectos. Quedas... Moito obrigado por... Sí. Fala. No, digo que estás convidado a Allariz cando quixeres, o gallá poidamos vernos canto antes. Ok, o mesmo desexo. Un abrazo persoal, iso, nadado no portugués. Un mar ao mesmo tempo cariñoso e desafiante. E unha aventura. Un aperto, un abrazo moi grande, Valentín. Un abrazo meu. Placer, hasta logo. Chao. E ata aquí a nosa conversa con Valentín Faxín do seu libro Estou a estudar portugués. Deunos todas as dicas, todos eses secretos para chegar a un nivel superior de portugués. Hoxe, como digo, un auténtico luxo no Galiportus, Valentín Faxín. Imos ir xa despedindo. Recordade que estamos en iVox, en Podgalego, Spotify, Twitter, tamén en Facebook. Temos lista de difusión en WhatsApp. As queixas, suxerencias e recomendacións galiportuspodcast@gmail.com. Non paramos de medrar. Estamos tamén, como non, Radio Allariz 107.2 da FM. Un placer, como sempre, Carlos nos mandos técnicos. E, bueno, pois ata aquí este novo episodio. Como digo, eu son Germán Estévez. Galiportus, o voso podcast que une Galicia e Portugal. Hoxe ímonos con Zé Perdigão, que di aquilo que pode ser ben certo: sou galego até o mondego. Obrigado. Adufeiras da Idanha, cantamos em mirandês, língua que não nos estranha. Sou galego até ao mondego, muito escuro de arnego, da Galiza até ao mondego. Sou galego até ao mondego, muito escuro de arnego, da Galiza até ao mondego. Por tradição e castigo, são irmãs no seu destino, Rias de Aveiro e de Vigo. E há tanto calor humano ao redor de uma fogueira, à lareira, vinho tinto, requeijão e broa caseira. E a guitarra de Coimbra, gaita de foles galega, são os sons da nossa alma, aos quais o povo se apega. Caminhos de Santiago, trilhos, veredas, clareiras, cantamos ao desafio